Volver a comezar as escolas infantís públicas abriron hoxe as súas portas para celebrar unha xornada de portas abertas. Familiares e pequenos puideron desfrutar dun día de xogo previo ao comezo oficial do curso que será mañá. Despois dun mes de vacacións, os pequenos chegan salvaxes. Sin horarios, sin rutinas, claro, cústalles un pouco, pero moitos veñen con moitas ganas de ver aos amigos, sobre todo os maiores, non, os pequeniños todavía non. Os pequeniños pois veñen moi pegados a mamá e a papá, porque se veron todos verán xuntos, pero bueno, enseguida collen outra vez o ritmo da escola. En unha semaniña ou así suelen estar xa bastante adaptados. E para os pais, o inicio do curso chega moitas veces como auga de maio. Home, sí, a verdade é que despois de 3 meses de verán teño outro neno de 5 anos, faise duro estar con eles todo o día porque realmente demandan atención e bueno, moi contento de poder, de que os nenos, de que a nena neste caso poida estar nesta escola porque sei que vai estar moi cómoda, moi a gusto. A nosa experiencia do ano pasado foi excepcional, as profesoras son maravillosas, a dirección é increíble e entón sei que vai estar moi a gusto aquí. Sí, la verdad es que sí, además es que ellos lo notan, están mucho más tranquilos, el no dormir, el estar cada día en un sitio también les pone nerviosos, entonces ellos lo agradecen, la verdad, por lo menos los míos lo agradecen. O alcalde e a concelleira de Educación de Pontevedra visitaron esta mañá a Galiña Azul da Parda, a máis grande de toda Galicia, con 118 prazas e 20 profesoras. Nos desde o Concello estamos sempre atentos ás demandas que podamos mellorar, sobre todo nos apartados de espacio de patio e cousas destas. Estamos sempre facendo inversión, mellorando cousas para que estén máis a gusto. E que máis vos vou a decir, non? Que espero que todo vaya ben e que, bueno, que disfruten os nenos, non? Na gardaría e que salgan moi listos. Unha escola onde este ano o Concello acaba de crear un espazo de gardacadeiras de bebé e onde a Concellería de Educación ten pensado humanizar a zona exterior. E vamos a ver se somos capaces de darlle unha dimensión un poquinho máis pedagóxica, máis didáctica ao que é o patio escolar, que está quizás un pouco chan demais, non? Efectivamente, desabrido. E vamos traballar todo este curso alrededor desa idea, a ver que somos capaces de facer ca colaboración das familias, ca colaboración do profesorado. Creo que vai a ser un proxecto chulo e vamos a intentar sacarlo adiante. Algo moi demandado esta humanización deste patio polo centro, xa que contan con moito espazo exterior, pero sen nada cuberto, algo imprescindible para eles. Sí, precisamos sombra, porque non temos ningún patio interior, todo en inverno chove, en verán fai moito sol, entonces non temos ninguna. Hai tantos nenos, os nenos toda a mañán ou todo o día metidos nunha aula, pois é un pouco complicado. Utilizamos a entrada como zona de patio, temos unha aula de usos múltiples ali ao fondo, pero bueno, é moi pequeniña, son moitos nenos, e moitas aulas, e non podemos tampouco mezclar os nenos, tantas idades distintas. Usamos os pasillos, temos un pasillo moi longo, usamos un pasillo para os pequeniños. Os pequeniños están moito por aí gateando cando empezan a gatear, pero sí, precisamos zonas cubertas tanto de sol como de chuva. A partir de mañá, os pequenos de 0 a 3 anos comezan a súa particular volta ao cole na rede de escolas infantís da Galiña Azul. Os veteranos iniciarán mañá a súa volta ás aulas a xornada completa e pros novos nisto do cole comezarán o seu período de adaptación o venres e así, pouco a pouco, ata que se acomoden as profes e os novos compañeiros do seu día a día. Buscar unhas coles para facer un rico caldiño. Pois, aquí ninguén entra.